cada entroido eliximos unha careta para divertirnos. Na contorna digital, pola contra, moitas delas úsanse para enganar, suplantar ou expoñernos sen decatarnos. En internet, o que ves non sempre é o que hai detrás. Perfil falso, con careta. Conta atractiva. Fotos realistas. Actividade normal. Sen careta. Identidade clonada. Fotos roubadas. Enxeñaría social. Non todos os perfis que parecen reais pertencen a persoas de verdade. Deepfake. Con careta. Vídeos e fotos aparentemente reais. Sen careta. Intelixencia artificial. Manipulación da imaxe ou da voz. Aínda que pareza real, o vídeo ou o audio poden estar completamente manipulados para enganarnos. Sobreexposición digital. Con careta. Selfies e fotos cotías. Localizacións etiquetadas. Publicacións que pode ver todo o mundo. Sen careta. Recoñecemento facial. Uso futuro non autorizado. Imaxe fora de control. Unha imaxe publicada hoxe pode circular sen control por internet durante anos. Falso coñecido. Con careta. Mensaxe próxima. Ton de confianza. Alguén que semella coñecido. Sen careta. Suplantación de identidade. Posible estafa. Acceso a información persoal. Se apela á confianza ou á urxencia, convén comprobar quen está realmente detrás. Párate a pensar. Quen che escribe é realmente quen di ser. A túa imaxe está baixo teu control. Comparte só o necesario. Porque en ciberseguridade, cada clic conta.